politique de meterse no sindicato vertical, meterse no sindicato estudiantil, é unha forma de introducirse na sociedade, ou como é unha decisión razonada, pensada, ou unha decisión que se atopa, porque moitas veces teño dúbidas de si Comisións Obreiras nace espontaneamente e simplemente o PC, digamos, colle esa criatura e a dirixe un pouco, ou se é intencionado. Bueno, son dous casos diferentes. Na universidade existía o SEU, pero eso non servía para nada, entón en ningún momento se planteamos traballar dentro do SEU, ¿verdad? Con seriedade. E aí se creou unha organización nova, primeiro o Sindicato Democrático de Estudiantes da Universidade de Barcelona e logo o Sindicato Democrático de Estudiantes na Universidade de Madrid, e logo eso se contaxou a outras universidades. Sin embargo, de Comisións Obreiras é un pouco distinto, non moito, pero un pouco distinto, porque ao principio nacen espontaneamente. O caso máis coñecido de Perkins en Madrid, porque é onde no ano 57 volve do exilio Marcelino Camacho, e ali crea a primeira Comisión Obreira para negociacións coa empresa, en fin. E logo o partido que fixo foi estendelo a outras empresas, a idea de Comisións Obreiras. E iso, sobre todo, colleu pulo a partir das folgas dos 62. As folgas dos 62, se pode decir, que son, digamos, o estreo das Comisións Obreiras, donde a maioria dos seus dirigentes, pois claro, acaban sendo entrando no Partido Comunista, pero non é tanto porque o partido se infiltre, senón porque os dirigentes sindicais natos simplemente se afilian por pragmatismo, porque é o partido que está tratando de recompoñer ou de restaurar o que foi o movimento obrero en España. A propia decisión de entrar no sindicato vertical pois sigue a mesmo camiño. Hai dirigentes sindicais que individualmente se poñen a traballar, como no caso de Balbina Varela en Vigo, dentro do sindicato vertical. E o partido o estende a toda España porque en aquel momento, nos anos 60, ainda existía pois boa relación co Partido Comunista e Soviética, hai unha tradición leninista de infiltrarse nos sindicatos zaristas. Entón, na Internacional Comunista daquel momento era moi habitual eso. Co cual, pois imagínate o que decía antes de universidade, pois transforman zona libres as grandes empresas. Podían facer asambleas, podrían organizar folgas que é ben certo que eran ilegais, pero a estrutura que se aproveitaba, a estrutura legal para convocarlas, ¿no? Entonces, claro, eso tamén, o decía antes, da universidade, ten un precio, porque o que traballar, o partido que chamaba salir á superficie, traballar abertamente os dirigentes sindicais, os comunistas, pois claro, está a Brigada Político Social actuando. E nas empresas, concretamente, tiñan unha oficina. Por lo menos en Vigo, na transición, en Vigo, ten moita importancia para min como empresa Hijos de J. Barrera, porque ali traballou meu pai, meus tíos. Despois da transición, nunha visita que fixen ali, me enseñaron o despacho da Brigada Político Social. O cual, imagínate, o sea, era imprescindible traballar con unha cobertura legal, porque a Brigada Político Social sabía, porque estaba na oficina de alao, que era cada quen e tal, e a súa afiliación e a súa ideoloxía, pero traballaban legalmente, nos xurados, en fin, etc. E entonces eso pues, nos daba certa protección e certa posibilidad de facer asambleas, de movilizarse, etc. Xurados eran os traballadores, digamos, que facían de representantes sindicales. Sí, sí, digo porque é igual término de aquela época para sindicato vertical. Non simplemente falábamos de dirigentes sindicales. Como era, cando vostede era nego, como era Galicia daqueles anos? Como era o Vigo daqueles anos? Quero decir, se notaba en algo que faltaba algo?
que faltaba liberdade, non sei. Eu creo que a dictadura en Vigo, en Galicia, en España era moi gris, todos a recordamos con esta metáfora de blanco negro, do nodo en blanco negro, etc. Era moi gris. Pero eu que era fillo de unha familia obreira, fui un neno feliz, porque independentemente do contexto político, eu fui un neno feliz. E na miña casa, que era por parte de pai de tradición comunista, por parte da miña nai de tradición socialista, pois escoitaba meu pai Radio España Independiente, Radio París, e recordo a miña nai berrejando, vou dicilo así, congeada, porque era, empregase moito término no galego de Vigo, dicía meu pai que mandara pa cama ao neno, e nacín así, de noite, escoitando Radio España Independiente e Radio París, sobre todo, que me acorde. Meu pai estaba sacara da Pirenaica isto o que foi yunque ten que ser martillo, que é unha especie de metáfora da dictadura do proletariado, sempre repetía eso. Eu discutía con él porque eu era partidario dun socialismo en democracia, de unha maneira espontánea, porque era adolescente, ¿no? Pero xa digo, ao final entramos todos os que tiñamos algo de conciencia política no Partido Comunista, porque era o que plantaba cara ao réxime de Franco, ¿no? Na súa casa se falaba de política, pero na rúa, cos amigos e tal, menos, ¿no? Pois, vamos a ver, na rúa, fora da casa, eu me acordo do Instituto Santa Irene de Vigo, que tiñas un profesor, Rufo Pérez, que falaba da Unión Soviética, falaba dos tanques, e vamos a casa, comentábamos, era todo moi así, ¿no? O profesor dixo eso, tal. Leíamos logo o Faro de Vigo e entre líneas, ¿no? Pero claro, a prensa, por moi franquista que fora, tiña que falar de noticias do momento. Eu recordo que me impresionou moito, iso foi no ano 61, tiña eu 15 anos, como a CIA asasinou a Patricio Lumumba, primeiro ministro do Congo, ¿no? Me parece unha cousa terrible, o Estado comunista era un nacionalista anticolonialista, ¿no? Do Congo, en fin, rehabilitado, todo eso, así vivíamos. Cos rapaces, cos amigos, etc., non recordo que faláramos moito de política. Na escola de peritos de Vigo, no tempo que estuve eu, en algún destornillo, nos vestimos de obreiro, fixemos unha carroza sobre o tema da migración, pero todo moi así, ¿no? Realmente eu non entrei en contacto coa realidade antifranquista e, por lo tanto, co Partido Comunista, que era hexemónico, ¿no? Nese momento antifranquista, hasta chegar á Universidade de Madrid, en parte para disgusto tamén dos meus pais, porque da miña nai, seguro, e do meu pai tamén, porque él, inda que eran esas as súas ideas, pois claro, tiña medo, ¿no? Porque o que pudera pasar comigo, non tanto o que me pudiera aceptar aos estudios, que ao final aceptoume, claro, sino o que podía significar para a miña propia integridade, ter un compromiso político. E así, que si non, que había certa diferencia definitiva entre Madrid, Barcelona e o resto das provincias. Ao final, o movimento foise democrático a través das universidades, das empresas, foise estendendo. Pero ao principio estuvo sempre un pouco concentrado en Madrid e Barcelona. Típico. E o PSOE onde estaba? Porque sí, a súa nai era o PSOE, pero o PSOE existía. Di, hasta que chego a Madrid e vexo, pois claro, o Partido Comunista, un movimento, digamos, de resistencia, como que era chamado, que era o Partido Comunista. Onde estaba o PSOE? Existía naqueles anos? Mira, eu recordo que no ano 79 xa estábamos en democracia, o PSOE sacou
fiz unha campaña con un carteliño coa foto de Felipe González e decía, no ano 79, 100 años de honradez e firmeza. E decíase, non só nós, decíase, sí, 30 anos de vacacións. Eu creo que o PSOE estaba moi desaparecido, houve algún elemento que participou en algúns lugares, en a Universidade de Madrid, algo pode en País Vasco, tal, pero moi pouco. ¿No? E a miña experiencia personal, miña nai é de tradición socialista, porque na familia chamamos Don Pastor, era Pastor Rodríguez, que fora un membro destacado do PSOE durante a Segunda República, que foi condenado a morte no ano 36, foi o único que se salvou en Vigo. E eu, cando empecé a ter un pouco de conciencia política, un día fui a visitar un pouco, ¿no? E como me veu moi interesado, me deu un libro, que é Por quen doblan as campanas. Había moito temor, se salvara da pena de que matara, e estaba, había moito medo. Moito medo e todo o que pode ser a tradición socialista estaba moi baixo terra. ¿No? Os únicos que se atrevían a dar a cara eran os comunistas. ¿No? E entón, nese sentido, acabamos facéndonos todos do Partido Comunista para poder derribar a dictadura. E 72, represión sindical en Ferrol, mortos incluso. Como se chega a semellante situación en que haxa disparos? Como é concebible eso? Mira, eso cadrou nun momento en que as movilizacións dos obreiros foi medrando. ¿No? O sea, dixemos como empezou eso nos anos 60. Nos anos 70 se fixo moi forte o movimento obreiro e puseronse, diríamos, moi nerviosos e atacaron con toda a forza da represión, pero é que non era suficiente a brigada político-social que perseguía as persoas que estaban comprometidas na universidade, principalmente, nas grandes empresas, etc. E aí en Ferrol, desde marzo de 1972, quisose facer un escarmento. ¿No? E organizouse esa masacre, unha ametralladora ali, que matou pues eso, a Daniel, a Amador, feriu a Julio Negros, etc. Non se sabe o número exacto de feridos, porque moitas balas foron extraídas de estranges, por lo visto. Claro, porque que pasa agora o problema? O problema que temos agora é o seguinte. No ano 1976, en Vitoria, pasa algo parecido. Xa non vivía Franco, en a época de Arias Navarro, se ametraron aos obreiros, sempre con un acto consciente, ¿no? Para intentar facer retroceder, digamos, ese movimento obreiro tan forte que conseguiramos crear. E entón, nos últimos anos, os compañeros de Vitoria crearon unha comisión para que se investigaran os feitos de Vitoria. E iso é o que eu voto de menos en Ferrol, e o teño dito outras veces. Bueno, según os criterios actuais do dereito internacional, as víctimas das dictaduras teñen dereito á verdade, á xustiza e á reparación. ¿No? De Ferrol non sabemos nin quen disparou, quen ordenou disparar, nin, como tú decías, pues, o número de feridos que houve, etc. E penso que a lei de memoria democrática que vende a aprobarse é unha oportunidade de ouro para non solamente en Ferrol, sino en toda Galicia, para exixir que se saiba a verdad sobre a masacre de Ferrol e se faga xustiza cos seus executores directos e os autores intelectuais. O caso de Vitoria chegou
a Xustiza Arxentina, ¿no? Que está, como aquí en España, supostamente, eu creo que non é certo, pero se está argumentando de que a lei de amnistía, que era para os presos políticos nosos, pois que protese aos verdugos do franquismo, pois a Xustiza non fai nada. Entón foron a la Argentina, están investigando a masacre de Vitoria, incluso que quixeron chamar a algún personaxe importante que naquel momento do goberno de Franco, etc. O goberno se negou a que fora lá a prestar testemunhos. Se están facendo cousas e en Ferrol non se están facendo. E agora é unha oportunidade importante. Está, non sabemos nin quen apretou o gatillo, nin quen foi o autor intelectual. É moi importante que se saiba, porque esos son delitos hoxendía de lesa humanidade, que non prescriben nunca, ni non hai amnistía de ningún tipo que poida, que lle quite esa legitimidade a reivindicación de que se saiba a verdade e de que se xuzgue aos que cometeron ese asesinato colectivo. Entón, cando no proceso democrático se deixa atrás esa ruptura, reforma, se opta pola reforma, e se deixa atrás todo iso, se acepta incluso a bandeira bicolor, se acepta a monarquía e todas estas cousas, non se acepta tamén, digamos, non, ou é un dos, é un dos, unha das peaxes que se pagou, ou non? Esa peaxe non se chegou a deixar clara, non sei, pregunto, É unha peaxe que se pagou, porque moitas veces acusa agora a súa xeración de, bueno, son del régimen del 78, o sea, que foi un entreguismo, era a posibilidade do que se podía facer, era que... Bueno, vamos a ver, en primeiro lugar, os temas agora de memoria histórica, a mí as veces me preguntan, e naquela época, que pensábamos deso, nos anos 70? Pois, dificilmente podíamos pensar, porque a memoria histórica empezou a preocuparse polos desaparecidos da Guerra Civil. Dificilmente podíamos preocuparnos deso cando tiñamos os nosos propios mortos, torturados e desaparecidos nese momento, nos mesmos, ¿no? Nos prendían, nos torturaban, etc. ¿no? Entón, nese momento ese tema non nos preocupaba. O que nos preocupaba era o tránsito da dictadura da democracia. Polas vías que poidéramos, pois non, a poder ser a través dunha ruptura democrática, porque a referencia histórica que teñamos era a caída dos resímenes totalitarios despois da derrota de Francia, perdón, de Italia e de Alemania, ¿no? Na Segunda Guerra Mundial. Eso é o que esperábamos, ¿no? E eso o que pretendíamos. O problema que pasou é que non tivemos apoio suficiente na poboación para lograr unha folga xeral política, unha folga nacional que derribara dende a rúa a dictadura. Como logo se fixo, claro, nunha dirección diferente, cando foi a caída do Muro de Berlín, que foi derribada a través de manifestacións, etc. ¿no? Ou na Primavera Árabe, incluso. Entón, nese sentido, fracasamos nos. Bueno, non tivemos o apoio suficiente, non é porque non o intentáramos, sino non tivemos o apoio suficiente porque existía un medo que impregnaba todo. Unha minoría moi grande, non mobilizaba, pero a maioría da sociedade non se mobilizaba contra a dictadura. Había un sector que estaba de acordo coa dictadura, pois había entre os que éramos antifranquistas e os franquistas recalcitrantes, había un sector moi amplio que, bueno, que non é que fora indiferente, pero de todas maneiras ni se ocurría participar nunha manifestación, ni unha folga, ni nada.
Es decir, en ese sentido, no tenemos el apoyo suficiente para provocar una ruptura democrática. Es como esto, una frase que se utiliza a veces, de que os de Enbaixo no teníamos fuerza para derribar la dictadura, pero os de Enriba tampoco tenían fuerza para hacer desaparecer, por mucha represión que hubiera, o movimiento democrático. No quedó otra que negociar o tránsito da dictadura democrática. E para ese tránsito, os temas que nos importaban máis é aquilo porque nos que lutábamos, que decíamos libertad, amnistía, estatuto de autonomía. E os demás nos parecían temas secundarios, incluído da bandeira, incluído da monarquía. O da bandeira porque é unha cuestión simbólica e ademais, bueno, fracasada desde o punto de vista digamos, do réximen e os seus descendentes, porque a bandeira solamente está nos actos oficiais e no fútbol, porque moita parte, unha parte moi importante dos españoles non te identificas, igual que pasa co himno, non sale a letra do himno franquista que nos ensinaban, etc. Por tanto, unha cuestión puramente simbólica. E o tema da monarquía non é unha cuestión tan simbólica, pero non tiñan forza para impoñer unha república. Entón nos parecían temas secundarios sempre e cando se implantara un réximen de libertades e parlamentario en España. Por exemplo, Adolfo Suárez tuvo o valor un momento dado de legalizar o Partido Comunista o 9 de abril do ano 1977. Semana Santa. Cinco días despois, no 14 de abril de 1977, nos reuníamos os membros do Comité Central do Partido Comunista de España por primeira vez legalmente en España no Hotel Convención de Madrid. E entón, Carrillo está na presidencia ali, sale un momento e volve e dice: me acaban de decir que hai ruido de sabres, es decir, que hai unha presión moi grande militar, hacía cinco días se legalizara o Partido Comunista, moi dirixida contra nós. E os que están negociando cos propios militares dende o goberno de Adolfo Suárez din que sería moi importante para neutralizar esa presión que pode transformarse en golpista, moi importante aceptar a bandeira e aceptar a monarquía. Nin foi necesario votarlo. Por consenso, unánimemente aprobamos por lo que decía antes, que nos parecía cuestión secundaria, nos parecía moi importante que se legalizaran a todas as forzas políticas, que hubiera eleccións democráticas e que pudiéramos, digamos, consolidar o que estaba comenzando, es decir, libertad de expresión, libertad de reunión, libertad de folga, etc. Salía lavado. No sé si fue en la misma reunión o no, fue en Roma. Espera, déjame rectificar a los que nos quedamos. Una reunión en la que comentaba algo de. Digo, Saria Labau comentaba. Concho, decía que era una reunión, no sé si en Roma, no me quedo ahora mismo teniendo que transcribir, pero no me lembro. Sí que estaba Dolores Ibarruri presente. Decía que se votó, pero que se aceptó con vagos nos oídos, algunos. Bueno, un poco confuso porque Dolores estivo en Roma. Estaba en Roma, sí, fue en Roma. Roma foi a primeira reunión do Comité Central que fixemos ensinando as caras públicamente, ¿no? Pero sin embargo, os feitos esos foron no Hotel Convención de Madrid un tempo despois, etc. E con mágoas, pola miña parte, ninguna. É dicir, racionalmente, o fundamental para nós non era nin o xefe de Estado que non decide, sino que xoga un papel máis ou menos simbólico, e menos a bandeira. Era que o Partido Comunista seguira legalizado, que se legalizaran todas as organizacións políticas e que transitáramos dunha vez da dictadura democracia. Por a miña parte, sin mágoa
Ninguna, porque o tema é que a esencia da nosa loita era conquistar a democracia, non? O demais son símbolos que se poden sustituir por outro. Evidentemente, como consecuencia desa imposición, gran parte dos españoles, sobre todo de esquerdas, non, seguimos sin, nos produce máis frío que calor pois o himno e a bandeira. E ás veces o propio xefe do Estado tamén. Pensemos no emérito, que xogou un papel moi positivo no golpe de Estado do ano 80-81, moi positivo, son dos que creo neso, pero que logo se comportou como un verdadeiro maleante pois, coa corrupción que practicou durante moitos anos. Por lo tanto, eso queda atrás. O fillo non entrou por ese camiño, máis ben foi crítico, como todos sabemos, o rei Felipe VI, pero o importante é que tivemos 40 anos de democracia, a democracia española é democracia consolidada, incluso cando o sector máis dereitista do PP crea Vox, hai que escoitar aos de vos no Parlamento falar que eles son constitucionalistas. A mí me revolve o estómago. E entón me pregunto, vamos a ver, cando din eso, o din por convicción democrática ou o din porque lle gustaría que o réxime de un político en España fora outro, pero que non poden os impoñerlo? Moito máis podemos plantearnos esta pregunta cando vemos que en Estados Unidos a ultradereita con Trump pues, asaltou o Congreso de Diputados e os seguidores de Bolsonaro tamén no Brasil, ¿no? E sin embargo en España eu imagino que eles les gustaría facelo aos da ultradereita, aos de vos, pero saben que non poden. O sea, temos unha democracia que realmente que conseguiu primeiro integrar de unha maneira espléndida a sucesores políticos do movimento dos indignados do 15M. E agora, pola dereita máis extrema, integra ao partido Vox, sempre con todas as suspicacias que pode provocar, pois, pues, unha xente de ultradereita, cando a ultradereita neste momento no mundo está tendo moita forza e que se eles puderan farían o mismo que fixo Trump, que fixo Bolsonaro. Entón, temos unha democracia moi consolidada, mereceu a pena calquer pequeno sacrificio de tipo simbólico para chegar á situación que temos hoxe en día. Se acaso a democracia en España ten uns problemas de falta de calidade, pero de outro tipo, ¿no? Que non hai, no, por exemplo, democracia directa, non se fan referéndums, ou que levamos 40 anos de democracia e aínda non se pode dar un enterro digno ás vítimas do franquismo ou xuzgar os delitos de lesa humanidade, como os asasinatos políticos e como as torturas, etc. Esos son os problemas que ten a democracia. Por lo demais, é unha democracia consolidada. Había unha situación bipartidista e costou bastante e hubo moita movilización, sobre todo en momentos indignados, que foi o que supuso un antes e un despois, e ahora xa non estamos nunha situación bipartidista, estamos nunha situación máis pluralista, e, por lo tanto, volvendo os ollos para atrás, para que quedan moi pouco o que tuvimos que ceder nese aspecto, digamos, de tipo simbólico. E o tema da memoria histórica en ese momento non se planteou. É que morreu xente hasta Franco asinou pena de morte hasta o momento de morrer. E despois de Franco con Arias Navarro, seguiu habendo unha represión fortísima. Aquí comentamos o caso de Vitoria. Paramos, pero corta media hora. Sí. Hacer corta media hora.